A Xunta buscou apoio do Parlamento para exixir o Goberno Central que retirou recurso contra a Lei do Litoral. Foi a vicepresidenta segunda conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, a que esta maña pedía aos grupos do Parlamento unidade para defender unha norma que busca ofrecer seguridade xurídica. Se podía ser un gran día para Galicia. Podría ser un gran día para Galicia. Poñanse do lado dos galeus e das galegas. Poñanse do lado do sector. Díganlle ao Goberno Central como eu lle dixen. E xa yo notifiquei por carta eh, a ministra correspondente a de Transición Ecológica que retire o recurso contra a loxilga. Xa que quedou en evidencia que non é necesario reformar o estatuto para completar os traspasos pendentes a Galicia en materia do litoral. E así se acaba de recoñecer abertamente nese acordo o que chegaron co País Vasco. E quedou claro tamén o rexeitamento total do Estado e sin explicacións a norma galega e o seu recurso baseándose en fundamentos políticos, non en fundamentos legais. Tamén recordou a conselleira o problema ao que se enfrontaría o sector mar-industria. Estánse poñendo en peligro 4.000 edificacións e máis de 100 industrias que están instaladas na costa. Estase afectando a máis de millón e medio de galegos que viven na costa. Unhas, uns agravios ante os que a Xunta apostou por defender en todas as instancias os intereses dos cidadáns, así como das súas entidades, das súas empresas, que teñen instalacións emprazadas na liña de costa.